Debemos falar da impagable labor de difusión cultural que Anisia, xunto co seu marido, e cómplice, neste caso perfecto, que don Xosé Neira Vilas, desenvolveron e desenvolven aínda tanto en Galicia como en América Latina. Estender a crenza e a fe sin límites inquebrantable nunha soa idea, que a cultura une máis que divide. Tras os discursos institucionais, o coro Voces da Terra interpretou dúas pezas galegas e dedicoulle de xeito especial a Anisia un arranxo da canción Cuando salí de Cuba, unha terra a que a autora estaba moi vencellada. E ao peche do acto puxeron as palabras de Neira Vilas, o seu home. De corazón agradece a presencia de todos vós neste encontro con Anisia, que desde algún lugar ignoto estará escoitado con certo rubor todo o que aquí se dixo, e terá de algún xeito disfrutado coa presencia de tantas persoas queridas, de tantos amigos e amigas entrañables. Un Neira Vilas emocionado que tivo que ler para non deixar no tinteiro ningún recordo nin agradecemento.